O skatepark de La Barta acollerá o Festival Rap en Noia. A iniciativa ten como novidade a inclusión de microaberto que permitirá participar ao público. A concelleira de Xuventude de Noia, Laura Salgado, acompañada polos artistas locais Acasaba e DJ Compa, presentou o Festival Rap en Noia, que ten como finalidade promover e reivindicar o talento local en materia de creatividade xuvenil e urbana. O evento constará de diferentes concertos de rap, sesión de DJ e incluirá unha modalidade denominada microaberto, que permitirá cantar a todo aquel que o desexe. Agradecer á Concejalía de Xuventude e Eventos, sobre todo, porque sin ela non podría facerse isto, e tamén ao Concello de Noia, obviamente, porque é o promotor de toda esta iniciativa para a xuventude e para a xente xoven, e sin eles nada sería posible. O rap é un dos xéneros que máis tendencia está a marcar nos últimos tempos, tanto na xuventude como en outros sectores da sociedade. Acasaba quiso destacar a importancia do cambio de perspectiva deste xénero. Pouco a pouco a xente vaise dando conta do impulso e do que causa o rap na xuventude, e xa non tanto na xuventude, sino en xente de 30, de 40 anos, incluso de 50 que coñezo, están causando un impacto moi grande na xuventude. Sobre todo porque hai un cambio a nivel de marketing, un cambio en artistas moi punteiros, como poden ser Zetangana, como poden ser Israel B, como poden ser moitos artistas que dan a coñecer e ampliar o espectro que coñecíamos do rap anteriormente. Antes o rap estaba ligado ao vandalismo, a un grupo moi reducido de persoas, e cada día que avanza o tempo amplíase ese abanico. O evento será de balde, mais todos os interesados en acudir deberán formular a súa solicitude e inscrición previamente. E a entrada vai ser de balde, pero precisa de unha inscripción previa que será a través do correo electrónico eventosconcellonoia@gmail.com. A todos os que queiran participar e asistir deste concerto terán que facer unha solicitude cos seus datos persoais a este correo, e aí se lle dará resposta facilitándolles o número de asento que lle corresponda. Ben, o prazo de inscripción estará aberto a partir de hoxe mesmo, a partir deste mediodía. A iniciativa nace froito da colaboración entre o Departamento de Xuventude e a Mocidade, un feito que quixeron agradecer desde a organización. O concerto será aproximadamente 3 horas, de 8 a 11. Estamos facendo a organización das cancións de cada un, e aproximadamente serán 8 cancións cada artista, máis 30 minutos de DJ, onde irá poñendo cancións de techno. E a maiores quixemos incorporar media hora de microlibre, que o que significa é que durante unha media hora calquera artista ou rapaz que quera cantar unha canción que ten ou unha letra que fixo pode subir ao escenario e cantala para todos. O evento, que se celebrará o vindeiro 27 de agosto no skatepark de La Barta, levarase a cabo baixo un control de aforo e con todas as medidas de seguridade fronte á COVID.